Dende a Alternativa Galega de Esquerda celebramos a dimisión do ministro Gallardón. Unha vez máis comprobamos como a loita feminista foi quen de derrotar e de votar fora do goberno ao señor Gallardón. Este é un exemplo que temos que seguir de aquí en adiante, porque todas e todos colectivamente somos pobo, porque todas e todos, como estamos vendo nestes días, somos quen de derrotar aos partidos do réxime.